O meu nome é Amaya e son unha das 8.000 traballadoras do SAP de Galiza. A moitos de vós, estas siglas non vos sobran de nada, porque somos un sector mayoritariamente feminizado e hasta ahora olvidado. Olvidado pola gran maioría da sociedade, pero sobre todo pola Xunta. Non así polos nosos usuarios e usuarias. Somos auxiliares do Servicio de Atención ao Fogar. Somos as mans, os ollos, as pernas de moita xente. Coidamos, lavamos, cociñamos e acompañamos o sector máis débil da sociedade, os dependentes, maioritariamente maiores, que xa non poden facer cousas cotidianas do seu día a día, pero non por eso teñen que renunciar a súa dignidade e poder pasar os seus últimos anos nos seus fogares. Somos traballadoras e permitide que fale en femenino xa que é un sector feminizado, aínda que isto cada vez está cambiando e son máis os homes que se unen a nós. Benvidos e xaves. Como decía, somos traballadoras que máis aló do que moita xeite poida pensar, non só nos dedicamos a limpar. Facemos unha labor psicosocial, facendo moitas veces de animadoras, terapeutas ocupacionais, psicólogas e un longo etcétera. Isto non solamente o facemos cos nosos usuarios e usuarias. Moitas veces esta axuda tamén a necesitan os seus cuidadores, porque cuidar de alguén é algo moi complicado. Podemos chegar a trasladar 700 kilos o día en movilizacións, erguendo a xente de cama, levando a ducha, da ducha a cadeira de rodas, e así 6, 7, 8 veces a día con distintos usuarios. Fomos o segundo sector con máis contagios por COVID durante a pandemia. Detrás dos sanitarios de primeira línea. Ainda así, mandáronos aos fogares de toda a Galiza sin ningún tipo de protección durante as primeiras semanas de COVID. Ainda que tuvemos máis carga de traballo, xa que se cerraron os centros de día e toda esa xente atendémola nos seus domicilios. Non temos prevención de riscos laborais, xa que se amparan en que os domicilios son lugares privados, pero neles sí poden entrar as traballadoras sociais, tanto da Xunta como dos concellos, para valorar tanto os usuarios como o estado da vivenda. Tampouco temos ninguna enfermidade profesional recoñecida, aínda que andemos cargando con pesos todo o día. Calquer problema musculoesquelético que teñamos, as nosas queridas mutuas achácano a nosa idade ou o noso peso. Sen coeficiente reductor recoñecido, a ver como con 67 anos imos andar erguendo a xente. Aínda que temos que traballar con xente con demencias, e con demencias que son peor para eles, o noso problema, na grande maioría das veces, non son os usuarios. O noso problema é a Xunta e a súa deixadez, que aínda que nos piden unha titulación, ni nos tratan, ni nos dan os dereitos como tal profesionales. O sea, é un sector prácticamente 100% con orzamento público, pero xestionado por empresas buitre, que o único que lles importa son os cartos, nin nos, nin nos usuarios. O
o seu único fin son os beneficios económicos. E isto non debería de ser así con un sector con financiación pública. Tendo como dato que Galicia é a segunda autonomía, a segunda, con menos financiamento para a dependencia, menos financiamento, por moito que o señor Feijóo se enche o peito dicindo que está invertindo en dependencia, a segunda economía, a segunda autonomía de toda España, con menos orzamento para a dependencia. Poñemos os nosos vehículos, os nosos lombos, o noso tempo a disposición das empresas para que eles comercien ca nosa saúde. Pero xa se acabou o de poñer a outra meixela. Calar e agachar a cabeza. Ahora empeza a nosa loita. A forza das mulleres e coa coordenación da Federación de Servicios da CIGA, desde primeiros de ano empezamos a salir á rúa, deixando de ser invisíveis. Levamos desde principio de ano cun calendario de mobilizacións diante das empresas para exixir unhas condicións laborais e económicas xustas, que tuvo o seu punto álxido nunha manifestación con centos de compañeiras o 8 de maio en Compostela. Estas mobilizacións evitaron que tanto Comisións Obreiras como UGT asinaron un convenio miserável ás costas da CIGA, semella que algo de vergoña deben de ter. Agora iniciamos unha campaña centrada nas administracións que teñen privatizado o SAF. Administracións as cales se van a instar mediante concentracións e mocións presentadas nos plenos, o que obriguen as empresas concesionarias que aínda non fixeron actualización de salarios, aplicando de inmediato o incremento salarial do 6,5%, xa que, en caso contrario, estarían incumplindo o prego de condicións. Tamén temos previstos mobilizacións contra o máximo responsable de esta situación, a Xunta de Galiza. Temos preparados concentracións. Temos preparadas concentracións nas 4 provincias de Galicia diante das delegacións de política social para o 5 de xullo. Estamos seguras que só polo camiño da mobilización, que só polo camiño da loita e o conflito, conseguiremos as melloras económicas e sociais no sector. Non só para nós, tamén para os nosos usuarios. Porque, como vos sabedes, todos e todas as que estades aquí, a loita é o único camiño. A loita é o único camiño, polo que seguiremos incrementando a intensidade de mobilizacións ata onde faga falla, xa que temos claro tamén que non se consiguen bons convenios sin conflito. E agora que nos coñecemos un pouquiño máis e que sabedes un pouquiño máis de este sector e da súa precariedade, animo-vos a que cando sentades que estamos na rúa e que facemos mobilización, vos unades a nós. Porque isto non solamente se trata de recoñecer uns valores para nós, é recoñecer a nosa situación económica e laboral. Trátase de que o público debe de ser público. Non se debe de xestionar 4 empresas que son as que levan os cartos. Gracias a todos pola vosa atención.